O día 29 de outubro de 1965, ás 4 da tarde, dous povos uníronse para loitar contra unha injustiza. A tensión estaba no ar. As mulleres ían saíndo das súas casas, deixando os labores a medio facer, as vacas sin atender, a roupa no río para lavar, o xantar na mesa. Todas se dirixían cara á ponte. A campá choraba ao lonxe, anunciando o que ia a suceder. Nenas, mozas, vellas, apresurábanse a paso lixeiro. Polo camiño ían collendo as súas armas de defensa, pedras que gardaban nos seus bolsillos. Nervios, rabia, impotencia, todo se mesturaba lá dentro. Vouvos contar a historia. Naqueles tempos, as xentes de Ponte Sampaio e Arcade traballaban na súa meirande parte do marisqueo e da carga da area. O traballo facíase á man, polo que era moi laborioso. Nun mal día oímos un ruído do inferno. Unha máquina cargaba nun intre o que a nós nos levaba moito sudor e tempo. Non íamos a permitir que nos seguiran a quitar o noso pan. Todos xuntos podíamos contra o moro e a súa máquina. Dous bandos formados cada un a un lado da ría, todas elas mulleres, nenas, mozas, vellas, e chega a Garda Civil para dispersar a multitude. Pero as mulleres foron a buscar a bandeira de España, puxeron a carón do chan. E claro, o respeto era o respeto, e os axentes da Benemérita tiñan que cadarse diante dela, e nós a seguir coa nosa batalla e ao frente a bandeira. Unha choiva de pedras caía sobre as lanchas, propiedade do moro, que así lle chamaban pola cor da súa pel, queimada polo sol. Íamos a impedirlle o paso ata a ría, non ia a levar a nosa area. E conseguimos. As mulleres de Ponte Sampaio e de Arcade conseguimos parar que as lanchas do moro non levaran máis area. Conseguimos defender o pan dos nosos fillos, defendemos o seu futuro. Unha anécdota que quede entre nós. Os homes neste levantamento non estiveron ao fronte, actuaron en segunda liña, por así decilo, agochados dende o monte, tiraban dende ali as pedras. E agora vouvos a contar un segredo. Din que non todas éramos mulleres, aínda que o parecíamos, xa que no medio de nós ía un home vestido de muller, ben arroupadiño polas mulleres. Como ese día tiveron que fuxir abandoando todo, viñeron a recoller a lancha e a máquina do inferno o día 9 de outubro de 1966. Entón eu tiña as vacas, e eu quería unha oveja. Entón fui unha aldea onde nacín e dixenlle mi madre, eu quería unha oveja. E dixeme, ai, minha filha, vas levar para lá, para tão longe, vas levar unha oveja. Si, mi madre que a levo no coche da Raúl, ali vai. Trouxe na oveja, con un cariño loco.
porque me dera a miña nai, mas meu pai, deranme na miña. E resulta que por aquí entonces había vacas, pero non tiñan ovellas, e non había carneiros. E eu levei a unha aldea porque había, para cubrir a ovella. Eu, como pagaba pola ovella, unha muller que matou, non me quixo dicir que a ovella estaba preñada. Estaba a ovella preñada e eu ia á festa do San Antonio e díxome: miña filla, a ovella estáche na corte, pero non te está nada boa, pero non me saques da corte. E dixo-lhe: coño, entonces ti non me avisas, é porque te estou pagando cada mes por ela, non? Eu xa non mirei para atrás. Vou alá, collín a ovelliña e mirei que nos titiños tiña leite. Agarrei a ovella ao lombo, findei a lonxe e trouxena para casa. Collín a mala. Fui buscar o veterinario e díxome: esta ovella está mal parida. Mal parida. E, bueno, entón había na casa unha becerra, unha vaca holandesa, viñera da Holanda, e que levou un clavo e colleu infección e veu unha xunta de veterinarios que se lle puxo nun cadrillo e deronlle unha medicina de estreptomicina e quedaron en lesión. E dicime unha das miñas jefas, díceme: mira, poñemos a lesión de estreptomicina. E dixolle, había un pelleiro e era no lado do baile, e dixolle eu: sí que poñemos, se morre está para iso. E se non morre, resulta que a ovella non morreu. Non morreu, pero velía as mellores 5, ela estivo preñada 11 meses. Estes aos 6 meses, nun lado da barriga, saliu unha cousa negra. Dixen: guau, mira, isto... A ovella ten un cacho negro. E que raio pode ser iso? E botaba así como puntiños para fora. Fui no veterinario e díceme: ai, está que operarlo. Que operarlo. Veu o veterinario e díxeme: tal momento vou. E vai no veterinario en riba do carro. Abriu-lhe a barriga a ovella. E abriu-lhe a barriga a ovella, sacou-lhe unha aña. Completamente empezabas a poñer descomposta, pero ainda non. Eu sanou uma ovelhinha, foi-me sanando. E despois volvi a levar. E dixo-me a doenha que lhe levei, a outra, que aquela tratei-na mal, azul, non sei o que lhe disse. E dixo-me ela: mira, miña filha, vem buscar a ovelha, que só lhe está debaixo do solteiro. Trouxe a ovelha para a casa. E curou-lhe mais aquilo, levei na redondela, deu-me 400 pesetas. Com as 400 pesetas comprei outra. Volvi à aldeia e disse-lhe: mi madre, non tiven suerte com a ovelhinha, porque me lhe passou isto, pão-se mel. Cala, minha filha, que já te dou outra, a primeira que nada. E dou-me outra. Tão boa saiu, que 3 anos, e non dixo que me lle puxera as telhas á casa, que estábamos facendo a miña irmán unha casiña, pero case me axudou a poñela naqueles tempos as telhas á casa. E aquí se acaba a historia desta divina mujer. Chamanme Peneda, nome que me puxeron nada máis nacere, porque érache moi pequerrecha.
Cheguei ao mundo o 11 de decembro de 1911. Xa non choveu dende aquela. Dende moi nova tiven que traballar arreo, primeiro nas veigas, e ir á erva pas vacas. Daquela non tiñamos as máquinas de hoxe en día, todo se facía a man. Se coller a erva, sachar o millo, ir ao monte co carro a buscar o toxo, os pendóns do millo. Cando íamos a traballar ás veigas, máis arredadas da casa, había que levar a comida. Lembro que miña nai facíanos os buñuelos, sen ovos, feitos con agua. Botábanlle azafrán para que aparentara de cor amarela, pois os ovos había que leválos á praza a vender. Pouco tempo fun á escola de doña Pepita e de doña Josefina. Non todos os días, pois o traballo era o primeiro e todos tiñamos que traballar para ter que comer. Iso sí, aprendín as 4 regras. Aqueles eran tempos de fama. Aos 6 anos collín un tifus. Levaba baños de agua quente nunha bañeira de pau que tiñan os señoritos, que na nosa casa nunca tal viramos, e despois enrollábanme nunha sábana de liño. Pasei 3 meses na cama e despois tiveron que ensinarme a andar de novo. Lémbrome de que me cortou o pelo cando me levantei da cama. Foi o difunto de Bilú, na pedra do canastro que tiñamos na casa, e tamén me lembro da primeira comida que me deron. Foi unha xolla que pescara Juanito de Carlos, e aos poucos días morreu, xa que estaba moi enfermiño. Sendo moza, adiqueime a traballar no mar. Íamos ás ostras, na ría en Ponte Sampaio había tal cantidade que non tiñas nin por donde andar. Se as verades daquela, que envexa iades a ter. Metíamolas nun saco e a vender a Vigo. Había tanto traballo que os camións que levaban os mariscos para Alfageme e outras fábricas facían cola para cargalos. Tamén traballei cargando cestas de peixe para levar a vender á praza. Daquela pagaban 6 patacos por levar a cesta dende a estación á praza. E que dicir das lanchas da area? Que traballiño pasamos. Os homes paleaban a area e as mulleres a descargar as lanchas a cestos. Tiven un posto na praza en Ponte Sampaio. Alí vendía o pescado que ia a comprar a Marín e tamén o da ría que pescaban os mariñeiros da zona. Aos 20 anos caseime, ai se o sei agora. O día 29 de Santiago fago 76 anos de casado. Sacamos adiante con moito traballos e sacrificios 2 fillos, Hipólito e Rafael, que encheron a casa de netos. Que alegría cando veu o primeiro. E foi doble a alegría cando chegaron os bisnetos. Non me canso de contarlle aos netos e aos bisnetos a vida tan dura que me tocou vivir, esperando que aqueles tempos non volten aos meus ollos e nos volvan a ver. Din que nai non hai máis que unha, e eu digo que iso é certo. Miña nai veu ao mundo no ano 1920, un día caluroso no que se celebraba a festividade da patrona do noso pobo, a Asunción de María. Casou moi nova, tiña 22 anos e pronto veu ao mundo meu irmán Antonio. Tivo que pasar 5 anos para que chegara eu. Desde moi xovenciña tivo que traballar arreo nas vegas para sacar aos fillos adiante. Meu pai embarcado e era ela a que estaba ao fronte da casa. A pesar de que estaba emigrado, meu pai nunca se olvidou de nós.
e a cada tanto mandaba cartos, roupa, para que a vida na aldea fora un pouco máis levadeira. Certo día, meu irmán puxose enfermo. Pola doenza que lle tiña, o médico recetou que había que poñerlle ao neno unhas inxeccións de penicilina cada 3 horas. Naqueles tempos era a miña tía María a que se dedicaba a facer esa labor, pero a miña naiciña, pensando na saúde e na idade do seu familiar, tomou a decisión de ser ela quen lle puña as inyeccións, sabendo que iba a pinchar o seu propio corazón. Non dubidou en facelo, sabía que podía sanar ao seu fillo. No lugar foi moi sonada a nova, e dende ese día viñan a chamar a cada pouco, preguntando se a señora Isolina da Reguiña lle podería acudir. Moitas eran as ocasións na que a miña nai tiña que acudir aos chamamentos dos veciños e nós quedábamos ao cargo da avoa da Reguiña. Cruzando as veigas en plena noite, acompañada do seu farol e as súas caixas das xiringas, Isolina da Reguiña cumplía con cada un dos encargos, recibindo as gracias. Un día, como os tantos que acudía a prestar os seus servicios, á casa da súa cuñada Eulalia do Vilar, a súa filla María presentouselle o parto, rogándolle que non as deixara solas e lle axudara a traer ao mundo a criatura. E iso fixo. Comenzou dese xeito un novo oficio na vida da miña nai, que agora, ademais de cuidar os fillos, atender os animales, traballar nas veigas, poñer inxeccións, era parturienta. Nun dos últimos partos, agasallarona cunha pescadilla. Que ilusión lle fixo. Foi o único agasallo que tivo na súa vida de parteira. Don José, o médico de cabeceira, díxolle nunha ocasión á miña nai que se portara mal con ela, por non haberlle dado o título de comadrona, xa que naqueles tempos non facía falta ter título, tan solo tiña que demostrar que sabías facelo. Non me chegan as palabras para expresar a valentía coa que miña nai afrontou as adversidades que a vida lle puxo no seu camiño, situacións complicadas de resolver, que chegaron a bo fin. A mellor escola é a propia vida. Adolfo, Concha, Milucha, Antonio, Marisol, Polecho, Milagros, Josiño e Yolanda, Manolo, Pacucho, Alfonso, José Antonio, Rosana, Javier, Maribel, Gemelos, Toñito y Rosa, Jesús, Moncho, Cristóbal, Begoña, Agustín y Eva, Mariló y Marisol, Berta y Víctor, Enrique, Juan Jesús, Antonio y Mari Carmen, Chelo y Merchita, Pazos, Gonzalo e Susu.
contacto foi con Estrella, que é un pouquiño a contacto aquí no Centro Cultural, e o que se fixo foi facer unha pequena historia dedicada a esas mulleres. Pois cada unha fixo pois a súa nai ou unha veciña moi coñecida, algunha historia que fora real aquí en Pontes de Paio, como foi a loita da ría. E, digamos, a dedicarlle esas pequenas historias a esa xente para que tiveran ese recoñecemento. Pero foi bastante enriquecedora, tanto para elas como para min, porque tamén aprendi cosas con elas, as súas vivencias, os seus consellos, foi moi bon. Comezaron a escribir a historia, primeiro no programa de Open Office, pasaron as fotos, escaneáronas, e gravamos a voz, e, bueno, por último, aproveitamos que aquí teñen un grupo de baile, pois aproveitamos a música que teñen eles e aproveitamos a súa música para poñerlle ao proxecto. Sí, para ali? Para ali. Sí, para ali, sí. Bueno, ven centrada aí. Vale. Acá. Pase tapa. Dai o botón de escanear, ¿sí? Eso. Dai. Y ahora se escanea. Dale un rato. Aquí se tiene que quitar. Ahora aquí. Vale, ahí está, ya está. Vou levar aquí. Ese é que vas levar, xa música. Eso se facía a man. Se collera ervas, achar o millo, ir ao monte co carro a buscar o toxo, os tendóns do millo. Metiámolas nun saco e a vender a Vigo. Había tanto traballo que os camións que as levaban os mariscos para Alfageme e outras fábricas. A lancha de arena. Todas. Agora vamos meter Ese é esta, non? Que é o a ver, por favor, non vai comenzar a música ali. Vale, e ahora o mismo pinchos e agachos. Encima da música. As levas para que non está así, non? Sí. Suerte. Mira, Casimira veu para aquí de moi noviña, tiña, non sei se 15 ou 16 anos. A miña historia é de cando aquí levábanos as lanchas de area, levaban a area para Vigo. Pois Peneda é unha muller que ten agora 96 anos. Pois a historia de miña nai, que agora ten 88 anos, pero cando era nova, meu pai emigrou. Son unha nena que quedou sin nai con 2 anos, éramos 4 irmáns. Tuve a fortuna de ter unha niñez moi bonita. Inda que non que me criei con meus pais, que foi o que botei máis de menos, criei-me cunha aboa. Y mañana vaya usted a la vivienda, que su caso seguro que ya queda solucionado. Necesiteina tantas veces que é imposible olvidala. Moi motivada, sobre todo por o tema que comentei antes, de dedicarlle esas historias a esa xente coñecida, con ganas de aprender. Eso sí, sí les pareceu curto, é normal, que foron poucas horas, pero bueno, foi como un gancho para que, digamos, meterse un pouquiño nas novas tecnoloxías, dominar un pouquiño, pois, o ordenador.